a esta sesión ordinaria deste pleno do 30 de xuño de 2025 que ten, entre outros, os seguintes puntos. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria. Asemesmo, tamén dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria. Dentro da parte resolutiva temos a aprobación da ata da sesión anterior, temos a acta de 2/6/25, non sei se teñen algunha obxección que facer, se non procedemos a súa votación. Votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos, polo tanto, ao punto número 2, expediente 2030/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG en defensa e apoio da declaración de Vic de conxunto histórico-artístico formado polo Gran Hotel Capela Balneario de 1928, chalés regionalistas, xardín balaustrada con xarróns e restos da antiga fábrica de xabóns. Cedo a palabra ao señor secretario para dar conta da comisión. Na Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe, ditaminouse con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 7 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida, a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego en defensa e apoio de declaración de Vic do conxunto histórico-artístico formado polo Gran Hotel Capela Balneario de 1928, chalés regionalistas, xardín balaustrada con xarróns e restos da antigua fábrica de xabóns. Moitas gracias. Ten a palabra para a súa defensa, señor Noia. Boa tarde a todas e todos. Paso á exposición de motivos. O Grove xa perdeu patrimonio de abondo como para permitir que nun futuro máis ou menos cercano se poidan entregar á especulación estes elementos de gran importancia arquitectónica, cultural, identitaria e histórica. O Gran Hotel posee unhas características arquitectónicas que o fan único. Conserva a estrutura e elementos decorativos da súa construción, a pesar das reformas que se deron no seu interior. Xunto co Hotel Balneario de 1928, representan a época de esplendor terapéutico e turístico da zona, mentras que os charlés modernistas regionalistas, a Capela das Cunchas e os elementos ornamentais, balaustrada con xarróns, reflicten estilos artísticos e técnicas constructivas de grande valor. Entre eles, o primeiro uso do formigón nas grandes construcións da época, como ben indican expertos nesta temática consultados, e o Centro Cultural Daniel Vázquez Gulías, que leva o nome do afamado arquitecto que deseñou estes espacios, e que corrobora a Asociación de Patrimonio de Galicia, a Patrigal. O complexo ten, pois, unha forte vinculación coa memoria colectiva da cidadanía, ademais dun gran potencial como recurso cultural, turístico e educativo. A súa protección favorecerá a investigación, a posta en valor e a promoción deste espacio para asentar a identidade colectiva e ensinarlle ás xeracións que veñan. É obriga desta corporación evitar o abandono, a deterioración progresiva ou as posibles actuacións urbanísticas especulativas que poñan en risco a integridade deste legado. Para isto, requírese dunha protección legal inmediata, baixa a figura máis adecuada, a de ben de interese cultural, segundo a Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, e polo que solicitamos da Corporación os seguintes acordos. 1. Instar e facer propia a solicitude presentada polo Centro Cultural Daniel Vázquez Gulías o 1 de xullo de 2024 ante a Consellería de Cultura, Educación e Patrimonio da Xunta de Galicia, segundo o disposto no artículo 10.1g da Lei 5/2016 de Patrimonio Cultural de Galiza, para a declaración de ben de interese cultural, para o complexo descrito baixo a denominación de conxunto histórico, co fin de garantir a súa protección integral. 2. Recoller o informe técnico efectuado polo arquitecto don José Luis Paulos e a memoria entregada en este Concello polo Centro Cultural Daniel Vázquez Gulías, complementala se fose necesario para logo difundila entre a poboación en forma de libro ou revista e acceso vía web. 3. Xestionar a inclusión no Inventario Xeral do Patrimonio Cultural de Galiza deste conxunto histórico-artístico. 4. Instar ás administracións competentes e propietarios a destinar recursos económicos para a consolidación, restauración e difusión do patrimonio material de Grove en xeral,
máis especificamente do que nos ocupa. 5. Abrir un proceso participativo coa veciñanza, asociacións culturais e académicas para recoller apoios e propostas de reutilización sostible deste espacio. 6. Comunicar este acordo a todas as partes implicadas, incluindo o Consello da Cultura Galega e o Ministerio de Cultura para o seu coñecemento e seguimento. Ben, leída a moción, nos entendemos, bueno, está bastante clara, non? Nos entendemos que hai un conxunto histórico-artístico que hai que defender. Creemos que, independientemente da aportación que poida facer o Plan Xeral de Ordenación Municipal para ello, é importante plantexar a máxima protección a esas cinco arquitecturas que hai aí. Porque xa pasaron de ser arquitecturas a ser obras de arte. É algo moi singular, e eu espero que de todos os que estamos aquí recibamos o apoio desta moción para o seu debate no Parlamento o próximo 11 de xullo. Gracias. Moi ben, habimos turno de intervencións. Señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todos. Ben, dende Esquerda Unida vamos a apoiar a proposta. Sí que nos sorprende, non sei dicirlo, porque o seu sería que o Centro Cultural Daniel Vázquez Gulías fora quen presentase esta proposta a este pleno, como ten feito no seu momento o Náutico de San Vicente para a protección de toda aquela zona, ou a Asociación da Salgadeira para a protección de Moreiras, o sea, que viñera da propia organización, asociación, xa que son os que xa impulsaron esta reclamación de Vic para además está documentada, non? Sí que nos crea dúbidas unha cuestión que é, claro, instar a facer propia solicitude, non temos constancia de que haiga permiso dun propio centro, non sei se o Concello ten ou non ten para poder facer propia unha solicitude dunha organización que xa presentou nos seus sitios, e incluso o segundo punto, o tema de recoller e facer un libro ou revista con documentación que ten dereito de autor, que son dos propios, digamos, do arquitecto e máis do propio Centro Cultural de Daniel Vázquez. De todas formas, imagino que se salvarán esas cuestións en caso de que saia adiante, vai por diante a nosa defensa de todo o patrimonio cultural do Concello do Grove, e volvemos a reivindicar o tema da mesa de patrimonio para poder poñer en valor as cuestións que incluso no catálogo que temos falado, no catálogo de patrimonio, están erradas ou que faltan, poder defender ante a Xunta de Galicia que se inclúan, se faltan elementos, máis protección aos elementos que haiga con toda a documentación que se poida aportar. De todas formas, apoiaremos esta proposta que é interesante. Nada máis. Ben, máis intervencións, non? Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista sí que temos que facer unha serie de comentarios a esta moción de Benigá. Parecenos oportunista, sí, fai un xesto o señor Noia, pero é oportunista porque se trai hoxe? Porque se trai agora no 2025 e non se truxo no 1980 ou no 96 ou no 2000 ou no 2014. É tarde. Esta moción ven moi tarde. Estás a falar dun conxunto histórico a protexer, curiosamente, conxunto histórico da Toxa que nadie protexeu. Porque a día de hoxe, de todos estes elementos que se está a falar, ningún deles ten protección patrimonial. Bueno, perdón, creo que a capela. O resto, ningún. E o que centra o debate, porque o debate xurde cando artificialmente se xera ese debate coa aprobación provisional do Pexón dicindo que se rebaixaba a protección patrimonial do Gran Hotel da Toxa, cando non é verdad. Non é verdad. Porque o Gran Hotel da Toxa a día de hoxe ten cero protección patrimonial. Cero. É dicir,
mañán ven aquí o promotor, o propietario, e presenta un proxecto de demolición parcial do Gran Hotel da Toxa, se cumple os requisitos da lei, hai que autorizarlo. Entonces, eu creo que é oportunista por ese sentido, porque aproveitando ese debate artificial que por certo, o BNG tamén quixo pilotar, non sei hasta que punto e hasta que alcance, a raíz da aprobación do Pexón. Se di que hai que salvagardalo da especulación urbanística. Para eso está o Pexón. Non sei se leron o Pexón. O Pexón di concretamente Gran Hotel da Toxa, único uso posible hoteleiro, o que ten único uso. Protección ambiental, toda a estrutura exterior ten que quedar tal cual como está, que incluso poderíamos incluir algúns elementos patrimoniales de protección. Se falaba no seu momento, por poñeres un exemplo, das escadas. Esas famosas escadas da entrada principal que teñen un valor patrimonial, pois tamén se poden protexer individualmente, porque claro, fai anos se fixo unha reforma no Gran Hotel da Toxa e un dos valores patrimoniales que podía quedar, que era o balneario en si mesmo, tamén desapareceu en si mesmo. Xa non está ese balneario. Ahora hai un balneario de un hotel que pode ser o Gran Hotel da Toxa como calquera outro hotel. E eu creo que tamén estamos confundindo, porque miren, vostedes fai pouco organizaron unha charla na Galería Avesada, e para min é moi chamativo, e iso penso que vou a dicir o truco, é moi chamativo que no cartel o ilustren con esta foto do Gran Hotel. Isto non existe. E isto é engano. Este é o hotel que había que protexer. Totalmente. Pero que este hotel, creo que todos somos conscientes de que non existe. E iso creo que é o erro que se está cometendo. Se propón isto cando a realidade é outra. Que hai elementos patrimoniales que protexer ali? Eu teño as miñas dúbidas, porque desde logo o informe do arquitecto que fan referencia é un informe que se fixo en base a valores patrimoniales do Salnés, que, se non me lembro mal, dedica 2 páxinas ao Gran Hotel da Toxa. Xa que se meta no medio as vivendas regionalistas, a balaustrada e tal, me parece excesivo. De tal xeito que nós, con esta moción, non estamos de acordo. Vámonos a abster. Pero, desde logo, nos parece oportunista. Protección legal. O Pexón recolle eso, que, por certo, falan do balneario. O balneario sí que ten unha protección estrutural. O balneario, que tiña cero a día de hoxe, ten unha protección estrutural. Tanto é así que esa protección dentro do Pexón ao balneario non lle vai a permitir nin executar o que está aprobado no Plan Especial da Illa da Toxa, anos 60 e pico, que sería baixo máis 4, e non llo permiten, só vai poder darlle o mesmo volumen que ten agora. A capela xa está protexida, e desde logo, tal como estamos a día de hoxe, que non hai nada protegido menos a capela, a pasar, e algún elemento puntual máis creo que hai, e a pasar a través do Pexón desa protección, sinceramente a min, pois, que quere que lle diga? Me parece, casi lles vou dicir populista. Bueno, vamos a intentar aproveitar isto, a ver, pero os xardíns que hai un día de hoxe diante do hotel e a capela, que imagino que se refiren a eso, nada teñen que ver co que había antes. Eu creo que todos os rapaces que nos criamos no Grove nos lembramos perfectamente dos patos, das cisnes, do pavo reais, etc. Ese sí que eran os xardíns orixinais. Onde están? Pois xa non existe eso. Entonces, sinceramente, creo que isto é moi artificial. Vaise a propoñer unha protección BIC, a máxima protección patrimonial de Galicia, a uns elementos que xa non están. É que, lamentablemente, xa non están. Entonces, a nós, por iso nos vamos a abster, nos xenera moitísimas dudas. Que é o que hai que protexer se o que estamos a falar aquí xa non está? Non está. Deixouse ir. E non vamos ahora a culpabilizar. Pero deixouse ir de tal xeito de que, como digo, a día de hoxe, o Gran Hotel da Toxa é que o poden tirar abaixo. Porque non hai protección ninguna.
A través do pexón sí que ten protección, porque aí sí que non van poder. E chegar ao Vic, claro, podemos coincidir todos os presentes que a Toxa ten que ser un dos motores turísticos da nosa vila e da nosa comarca. Meterlle unha declaración Vic no Gran Hotel da Toxa compromete moitísimo a actividade turística do propio hotel e de todas as reformas posibles interiores que ese hotel teña que facer para adaptarse aos tempos que corren. E compromete seriamente esa actividade económica. Seriamente. A partir de aí, como digo, é que claro, estamos falando de cousas que non teñen que ver co que hai agora. Nós sí que protexeríamos estos encantados da vida, pero bueno, é que isto fai décadas que non é así. De tal xeito que, bueno, entre o no e a abstención, ao final optamos por absternos. Ademais, hai outra cuestión que eu lles podo trasladar, porque estuve en moitísimas reunións con Patrimonio para o pexón, e desde logo, cando falas cos técnicos, pois non ves esa idea de que isto se vaya a levar adiante. O teño que decir así. E despois tamén me sorprende do BNG, porque vostedes estaban xa aquí, pero antes lles precederon outros, que montaron tamén unha charla na Galería Besada, onde fixeron esta, para intentar defender un acordo de a Torre de Escuredo. Curiosamente, a Torre de Escuredo se lle sacou o Vic e non escoitei o BNG falar dese tema para nada. Pero iso sí, hai que sentarse coa propiedade para pechar un convenio urbanístico. Esas dúas varas de medir a nós tamén nos descoloca bastante, sinceramente, nos descoloca. A Torre Escuredo que tiña Vic e o perdeu non pasa nada, e isto que nunca tuvo nada, agora pedimos un Vic, a máxima protección patrimonial. Polo menos nos sorprende, En todo caso, eu entendo que isto ven porque hai que facer e bueno, e esta é a oportunidade que ten o BNG de facer cousa por aquí e de chamar un pouco de atención e presentar unha moción e ahora levarán ao Parlamento, pero desde logo, xa eu digo, e eu, ademais, o Grupo Municipal Socialista nos vamos a abster, pero desde logo eu non acabo de ver isto, non acabo de ver estas propostas que se fan aquí. Balneario de 1928, sí, curiosamente o que está protegido estruturalmente, que lle queda iso e Servic. Creo que hai un medio escalón polo medio e pouco máis, o sea, xa ten, digamos, unha protección patrimonial medio alta. E o Hotel da Toxa, que no inicial, pexón inicial, pois tiña unha estrutural e ao final se lle baixou a se fixo e se pasa a ambiental. Bueno, pois polo menos algo é do que había antes, ou do que hai actualmente, que non hai absolutamente nada, non? De tal xeito que, bueno, o mesmo, entendemos que esta moción é oportunista, chega moi tarde, eu diría décadas tarde, e creo que, sinceramente, pouco percorrido vai a ter. En todo caso, bueno, vamos a tratar, vamos a debatir e vamos a votar en este pleno. Devuelvo ya a palabra ao señor Noia e procedemos a votar. Sí. Dalle as gracias a Esquerda Unida. Decille que sí, que se presentou unha memoria, a Asociación Vázquez Gulías presentou unha memoria non só aquí, sino na Xunta de Galicia, que esa memoria foi presentada aquí no ano 2024, que non se trasladou ao resto da corporación, meteuse nun caixón, pois non sei por qué, eso haberá que preguntarlo ao responsable, non a min. Temos relación coa Asociación Vázquez Gulías, presentamos a moción, eles miraron a moción antes de eu presentala, vale? Fixémola nós, pero demos ya a eles para si había algo no que non estuveran de acordo ou si quixeran aportar algo. Nós normalmente funcionamos así. Non é cambio de xogo, señor Cacabelos, non é cambio campo de xogo.
Non estamos falando do pexón. Estamos falando de que certos elementos que hai na illa da Toxa nun futuro, ou no futuro máis próximo, mellor o máis próximo, sexan ben de interés. Porque ahora mismo, pois, é curioso que se lle dé unha protección maior ao balneario do que se lle dá ao Gran Hotel. Se a punta de lanza do conxunto histórico é o Gran Hotel, está se lle dando máis protección a algo que está alrededor do Gran Hotel que o propio Gran Hotel. Non ten sentido. Non ten sentido. Dito eso, independientemente de como este agora ou este no pexón, usted cambia o cambio de chojo, é que non ten nada que ver unha cousa con outra. De feito, ainda me dá máis a razón, debemos apresurarnos máis para que haia un BIC e se faja realidade canto antes, porque non se trata aquí de devolvernos o ano 40, evidentemente, non. Aquí do que se trata é de protexer o que hai agora, o que hai agora. É que se vostede veu a charla por YouTube, que supoño que sí, porque ali non estaba, pero se veu a charla por YouTube, estou seguro que había de escoitar a un arquitecto que entende moito máis que usted e máis que a min, decir que a estrutura é a mesma na que se asenta o hotel que está agora mesmo. E que hai solamente o que é a escaleira, solamente eso xa pagaría a pena facer un BIC exclusivamente por eso. Pero que hai máis. Hoxe mesmo, iba pola rúa falando con unha persona que traballou aí moito tempo, dime que incluso hai paredes que se dá un par de golpes saltan as estruturas que había antes. Que hai falsos teitos que ocultan bóvedas. Que se perdeu moito? Sí, claro que sí. Claro que se perdeu moito, desgraciadamente se perdeu moito, claro que sí. Que podemos, polo menos, ter unha luz que faja que o que hai agora se manteña, o que hai agora, non o de 1944, se manteña, pois sí, por que non? Por que non? Este tipo de cousas é tanto como decir, por poñer un exemplo, non? Un exemplo visible para todo o mundo. Comprometeu en algo as casas que hai ao pé do mar en Combarro, comprometeron en algo os propietarios desas casas? Evidentemente. Foi para empobrecelos? Depende. Pois moitos negocios se fixeron en esas casas. Combarro agora é un pobo totalmente distinto que era hai moitos anos. O patrimonio, se se traballa e se dignifica, pode resultar económicamente positivo. Un avance. Non unha destrucción, é un avance. E cando falamos de propietarios e falamos de administración, estamos dicindo que a administración pode axudar aos propietarios, que neste caso creo que non lle fai falta, pero bueno, en todo caso, que investiguen como está eso realmente. Porque ao mellor resulta que fan un hotel dunha categoría 3 veces superior a que hai agora. Eso dependerá deles, e da súa forma, do seu mecanismo, do que eles queiran facer. Non están nas miñas mans, desgraciadamente, porque ao mellor se estou nas miñas mans, eu poñería eso en mans de xente que sabe, e desde logo non o ocultaría. E sabe que me descoloca a min? Porque a mí tamén me descolocan moitas cousas do seu goberno. A mí descolócame, por exemplo, que o alcalde do meu pobo deixe de conservar o Gran Hotel ou dixa que non a un BIC ou que se absteña, que cousa que eu agradezco a abstención, porque a moción sairía adiante, non? Pero que o meu pobo deixe de conservar o Gran Hotel e, sin embargo, o Irse das Marías ponlle un feche aí que non poden levantar ni unha tella. Non sei, hai cousas que me chocan. A mí tamén me descoloca eso. Dito isto, xa que pasamos a votar... A intervención hai turno e despois pecha vostede. Usted dixo que íbamos a votar despois da miña intervención. Eu entendo. En definitiva,
Vostede sempre rematou os seus alegatos, cando sacou o atril, unha roda de prensa que fixo, sacou, o que dixe foi, oxalá, oxalá. Pois aquí é onde é o oxalá. Isto é un paso adiante ou un paso atrás. Desde logo aquí, todos sabemos, a poboación xa saberá quenes están con isto ou quenes están en contra disto. Eu entendo que é así. Insisto, sempre vostede rematou, cando se falou deste tema, con un oxalá. Aportemos, vayamos xuntos, aportemos. Gracias. Sí, me vai permitir que lle conteste moi brevemente. Primeiro, a Fundación Gulías presentou aquí unha copia dunha solicitud. O Concello do Grove non ten que facer nada ao respecto, porque a solicitud de Vic se tramita directamente na Consellería de Patrimonio. Por lo tanto, que vamos a facer aquí? Presentar unha copia, pois para tela aí, presentar, pero é que nós non temos que facer nada. Quen solicita o Vic, en este caso, que é esta fundación, o Centro Cultural Daniel Vázquez Gulías, informa, punto, vale. Punto número 1. Donde ten unha discrepancia? Eu dígolle que, falo xa a nivel particular, como alcalde, ou como grupo, a día de hoxe, que é o de que estamos a falar, porque cando eu falaba dese ogallá, estaba falando ogallá o que lle dixen antes. Se hubieran feito cousas fai 60 anos, fai 80 anos, fai X, décadas pero se deixouse ir. Dixenlle antes, pasa que creo que ás veces non me escoita ou eu non me explico moi ben, hai unha protección ambiental, é dicir, toda a estrutura exterior do Gran Hotel da Toxa non se pode tocar, coa protección unha vez que se aprobe o Pexón. E, lóxicamente, teño que falar de Pexón, porque o Pexón é o documento urbanístico que, entre outras cousas, recolle o catálogo de elementos patrimoniales a protexer de todo o Concello do Grove. Como non vamos a falar de Pexón e de urbanismo? Home, é que entonces que me está cambiando o campo de xogo é vostede. Isto é urbanismo, isto é patrimonio. Hai que falar de aí. Entonces, o Gallá se hubiera feito isto, e eu digolles que hoxe elementos patrimoniales, valor patrimonial, conxunto histórico da Toxa, a capela e o balneario, que hoxe en día, como lles digo, ten unha protección estrutural. Estrutural. Quere dicir que por fora e por dentro non o poden variar, nin tocar. Poderán adaptalo ao uso e actividade económica que lle quedan a andar, pero teñen que manter o fundamental. E dixenlle antes, que era o que lle quería decir, que igual non me expliquei ben, se protexe ambientalmente o Gran Hotel da Toxa. Nada impide que se poda protexer especificamente os restos de patrimonio que quedan, as escadas, as bóvedas, que por certo están ocultas. Aí, dice que según as 4 que quedan en principal, debaixo de uns falsos techos. Iso pode ter unha protección específica, estrutural, non se pode tocar. Ahora, declarar Vic o Gran Hotel da Toxa o actual ano 2025 a nós non nos acaba de encaixar na cabeza, sinceramente, que non nos acaba de encaixar, porque pensamos que non ten un valor patrimonial a día de hoxe para ter a máxima protección patrimonial de Galicia, que a ten Adrovello e que a ten a Catedral de Santiago, por poñer un exemplo que todos coñecemos. Home, é que iso é un Vic, ben de interese cultural. Que me digan que o Gran Hotel, xa non falo dos parques, xa non falo das balustradas cos xarróns, ou xa non falo dos chalés que están enfrente, vamos. Que eso sea Vic tamén, non sei o que andarán os propietarios, porque, en fin, ese é o plantexamento que nos facemos. E, por certo, mire, señor Noia, home, infórmese antes de falar. Non me veña aquí a falar de visión das mareas. Se algún goberno, por certo, co BNG, ano 2007, quixo sacar adiante un desenvolvemento urbanístico específico para a visión das mareas, fomos nós. BNG, Esquerda Unida, PSOE e Partido Galeguista. Ano 2008-2009 aprobouse
Un estudio de detalle que lle permitía incrementar un volumen hasta chegar aos 80 metros cuadrados do 60 actual. Que pasa? Que foi patrimonio a través do Pexón, ao último informe, que non o aprobou, que non o permiteu. Pero que defendemos todo iso fomos nós. Que me está contando de que eu non defendo aquí Virxen das Marías? Xa sei que falar é gratuito, pero eu creo que aquí, os que nos sentamos neste pleno, temos que traer un poquinho de argumentos e de información. E o que acaba de dicir non é certo. Non é certo respecto a Virxen das Mareas. E se non pregúntelle ao seu ex-concelleiro do BNG, teniente alcalde en aquel momento, Carlos Besada, que foi un dos que promoveu esa iniciativa. Home, por favor, por aí sí que non. En todo caso, eso é o punto de vista que nos decimos e o punto de vista que nos parecemos. Que hai elementos na toxa para declarar os BIC, nós entendemos que esa máxima protección non chega a ese punto, pero bueno, xa está claro que temos discrepancias e vexo que non vamos a chegar a un punto de encontro. Creemos que posiblemente o balneario e a capela sí que teñen unha prioridade patrimonial e de protección, o Gran Hotel, os xardíns e os chalés que están enfrente pensamos que non, pero bueno, aí a nosa discrepancia e por aí que vamos a absternos. Ben, ahora sí, ten algo que decir e ahora votamos porque remataron os turnos e as réplicas. Bueno, primeiro, se lle presenta unha copia, polo menos, se o Centro Cultural Daniel Vázquez de Gulía se lle presenta unha copia da cal unha parte do Concello se leva a facer BIC e tal, polo menos, un pouco de interés, non? Porque você pode dicir, non, a que a min chegoume aquí unha copia e tal. Bueno, e xa está. E non se interesou en por que hai un centro cultural e por que unha asociación de patrimonio de Galicia está a favor de isto. Porque que esta xente, a xente que leva a Patrigal, por exemplo, xa non dixo a de Vázquez de Gulías, que pode parecer ao mellor un pouco máis por cariño ou por lo que sea, non. Pero a xente que leva a Patrigal, que eu sepa, son todos xente que sabe desto, e moito, e seguramente máis que a vostede e máis que a min. Máis que a min seguro, eu son humilde. Eso por un lado. Por outro lado, o tema que dixo aí unha cousa tamén anteriormente, onde estábamos nós? Onde estábamos nós? E onde estaba vostede? Porque que eu sepa, daquela, xa hai uns anos, vostede hasta chegou a valorar o vender o Monte Central para convertir en un campo de golf. Sí. Nos anos 90. Sí, home, sí. Sí. Sí, vostede nos anos 90. Sí. No, seriedade no. Eso é así. Na hemeroteca, búsqueo. Eu estaba daquela un poquinho así, sabía máis ou menos do que vai a cousa. Hubo unha intención de compra do Monte Central e vostede non era do que estaba ao contrario, desde logo. Entón, sume esa iniciativa, entre todos vamos a ser un poquinho máis fuertes. Se vostede pensa que hai algunha cousa que non é ou que non merece ser BIC, ateñámonos ao que dixan a xente que sabe desto, ateñámonos a eso, e a partir de aí bojar no mesmo sentido. Non dixo máis. Por alusións personales é que teño que falar, e iso está permitido, ademais, no ROF. Por alusións personales teño que falar. Retire o que acaba... No, retire o que acaba de decir. En nos anos 90 tiña 20 anos, estaba estudiando en Santiago. Pero vamos a ver, señor Noia, por favor. E mire, e máis, e podo sacar a cabeza ben alto, porque o Cacabelos, un dos que defendeu o Monte Central, foi meu pai, concelleiro do Partido Socialista. Eso sí que é certo. E jamás falou de vender o Monte Central para o campo de golf. Jamás. Dese Cacabelos pode falar, pero de non que diga eso, por favor. Un pouco máis de seriedade, vale? Un pouco máis de seriedade. Al paso, gracias. Vamos a ver. Estaba falando do Partido Socialista, naquele caso que estaba gobernando. Estaba falando, e manteño que dixen, non de vostede, quizá esa foi a meu lapsus, pero era do Partido Socialista naquele momento.
e manteño, porque é unha realidade. E sigo dicindo. Outra cousa, por certo, de seu pai teño moi bons recordos, non vai por aí. Procedemos, polo tanto... No, ainda non o remiten. Pois, veña. Con isto tamén... Bueno, se tanto lle ofende a historia, acabo de retratar... No, a ver, señor, vamos, a ver un momento, por favor, estou en posesión da palabra, hasta agora son o presidente do pleno, e hai algo que teño que aclararlle, que creo que non acaba de entender. Hai 2 turnos de réplica, rematamos, remata sempre o ponente da moción, vostede rematou, que pasa? Cometeu un error porque fixo unha alusión personal, e calqueira de nós pode reclamar e intervir cando hai unha alusión personal en ese aspecto. E foi o que fixen. Porque vostede dixo claramente que eu, nos anos 90, e aí está a hemeroteca, fun un dos defensores de vender eso. E vostede está dando voltas. No, estou aclarando. Entonces, estou aclarando, señor Noia. Por lo tanto, rematou o seu turno de palabra e temos que votar. Temos que votar, sí, é así. No, É que isto é así, non podemos estar nun tío vivo, fala, réplica, fala. Eu agora collín a palabra por unha alusión personal que dixo que non era certo. E suerte que acaba de reconocelo. Entonces, rematou o debate deste punto esta moción. O de usted personalmente. Bueno, non vou abrir un debate agora dos anos 90 do PSOE. Entonces, eso tampouco é verdad. Señor Noia, rematou. Vamos a votar. Vale? Entonces... A mí non me parece correcto. Vamos votar o expediente 2030/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do Benigá en defensa e apoio da declaración BIC do conxunto histórico-artístico formado polo Gran Hotel, Capela, Balneario 1928, Chalés Regionalistas, Xardín Balaustrada, Coxarróns e restos da antiga fábrica de xabóns. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por 4 votos a favor. Agora pasamos a mocións de urxencia, temos 2, vámolas a tratar por orden de entrada. A primeira foi a moción do Grupo Municipal Popular, que é moción do Grupo Popular en defensa do Estado democrático e de dereito e en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. É unha moción presentada de urxencia, polo tanto, como sempre, vamos a votar a urxencia. Votos a favor? Queda incorporada, polo tanto, cedía a palabra ao señor Leiva para a súa defensa. Sí, un momento. Sí. Boas noites, gracias por concederme a palabra. Bueno, vivimos unha das etapas máis escuras en termos de deterioro institucional e de casos de corrupción. As investigacións xudiciais acurralan por primeira vez en democracia a contorna personal e política máis próximo do presidente do Goberno de España, Pedro Sánchez. A súa muller, o seu irmán, os 2 últimos responsables da Secretaría de Organización do PSOE e, polo tanto, os número 2 do seu partido e a persona que nomeou como fiscal xeral do Estado están inmersos en diferentes dilixencias xudiciais relacionadas con presuntos delitos de corrupción. Ademais do dano reputacional gravísimo que repercute na máis alta institución executiva do Estado, afóndase nunha situación de crise de confianza nas institucións e na neutralidade institucional sen precedentes na nosa democracia. Con todo, lonxe de colaborar coa xustiza e co esclarecemento dos feitos obxeto de investigación, desde moi diversos ámbitos do Goberno de España, os seus membros e autoridades profiren descualificacións constantes á actividade dos xuíces e tribunais, nun comportamento impropio dun Estado de Dereito democrático e avanzado. A isto hai que engadir a actitude indulxente de formacións políticas como o BNG, socios de investidura de Pedro Sánchez, que, en palabras da súa voceira, Ana Pontón, acusan a xustiza de incorrer en lawfare na súa loita contra a corrupción en alusión aos casos que están afectando ao PSOE. Neste contexto, a presidenta do Consello Xeral do Poder Xudicial
fixo recentemente un chamamento ás autoridades e particulares para recuperar o respecto que merecen os tribunais de xustiza e quen os serve, e reclamou o cesamento de calquer presión ou interferencia no labor xudicial. Mais aló do contexto nacional xeneralizado de vergoña e despropósito, a situación está provocando unha perda de legitimidade institucional gravísima, a degradación do marco democrático e a ruptura da confianza cidadá no Executivo e nos representantes que o sustentan, feitos que só poden superarse coa inmediata convocatoria de eleccións xerais. Con todo, as recentes declaracións de Pedro Sánchez, ademais dun tufo dictatorial, ofrecen unha mensaxe desoladora. Admite que non adianta as eleccións porque o pobo non está con el. Dun xeito implícito, recoñece que ten secuestrada a vontade cidadá co único obxectivo de impedir a alternativa de goberno. Nunca antes un presidente afirmou algo parecido, consciente de que se trata dunha actitude de extrema gravidade nun país democrático como o noso. Esta corporación, facéndose eco da vontade e opinión da inmensa maioría da cidadanía que representa, non pode permanecer en silencio ante esta situación que exixe un pronunciamento firme en contra da corrupción, das acusacións e presións realizadas fronte á xustiza e aos xornalistas en apoio da súa independencia. É polo que o noso grupo eleva ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seno do PSOE, no Goberno de España e na contorna personal e política máis próximo ao presidente Pedro Sánchez. Segundo, condenar as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España e os seus socios atacando a xustiza e xornalistas que están destapando as tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez. Terceiro, exixir ao Goberno de España a inmediata depuración de responsabilidades políticas derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas e solicitar dos seus socios nas distintas institucións a revisión dos acordos de goberno ou o apoio político. Cuarto, requirir ao Goberno de España que, de xeito urxente, adopte as medidas necesarias para garantir a colaboración activa con todas as instancias xudiciais, parlamentarias e administrativas que investigan posibles irregularidades na súa xestión. E quinto, solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes e a inmediata convocatoria das eleccións xerais para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. Gracias. Ben, intervencións. Señor Otero. Boas, novamente. A verdad que me parece, pero que é increíble, que o partido máis corrupto do país, o único partido de España, creo que de Europa, condenado en firme como corrupto, veña a este pleno, ou aos plenos de toda España, porque sabemos que é unha moción que se está presentando de España, a falar de corrupción. Pero bueno, podo entendelo, o señor Casado xa dixo unha vez que nadie nos pode falar de corrupción, que neso, o noso ADN senón a corrupción, certo tiña moita razón. A corrupción, nós estamos totalmente en contra da corrupción, a corrupción en todos os aspectos, de todos os partidos políticos. Non, lóxicamente, o bipartidismo é moi afán da corrupción, tanto o PP como o PSOE son expertos en ese aspecto, pero non pode vir o lobo a querer tratar o jaliñeiro, o sea, isto é surrealista, que non teñan, pois, nin a mínima para filtrar e dicir, bueno, non vamos a ir ao pleno con esta cosa porque vamos levar a escachar, porque non pode ser. Non vexo ninguna proposta para solucionar a corrupción nesta moción, porque a única proposta que hai aquí é quítate tú para poner mellor. O sea, isto é o que se busca aquí. Deixa de ser corrupto ti para ver se volvo eu que son o experto. Non debemos tal. Esquerda Unida presentou 35 propostas contra a corrupción. 35 propostas. Pero non se presentaron agora porque surxira isto do Partido Socialista. Levamos anos propoñendo propostas e propoñendo normas que castiguen a corrupción e que eviten a corrupción. E incluso no noso programa electoral a nivel municipal levamos ese tipo de propostas. Non son cousa nova agora porque surgeu isto. Xa levamos anos con esas cuestións. Esas son propostas. Aquí
e exixir que se convoquen eleccións. Teño unha curiosidade, se Feijóo non foi presidente porque non quixo, que lle impide agora selo? Porque necesita unhas eleccións. Se dixo que non foi presidente porque non quería, pois se agora quere, que lle impide selo? Necesita eleccións? Non entendo eso. Que o sexa. Agora, volvemos a falar, estamos en contra de toda a corrupción, a todos os niveles. E todos os partidos seguramente tivemos corrupción, porque temos a forma de tratarla diferente, moi diferente. Mentres algúns lle aplauden aos seus corruptos, lle fan homenaxes, incluso non fai falta que sean corruptos, incluso acusados de acoso e cosas así, pois lle facemos homenaxes e lle aplaudimos, e lle damos o brazo por riba, pois outros partidos botámoslos fora directamente. Automáticamente quedan expulsados do partido. Entonces non poden vir vostedes a este pleno a darnos leccións sobre a corrupción. Perdón, como evitar a corrupción? Sobre a corrupción sí que poden dar leccións porque seguramente saben máis que ninguén. Eso está claro. Lógicamente vamos a votar en contra desta aberración. Nada máis. Moitas gracias, señor Noia. Permítame un pequeno 20 segundos de audio. La gente sabe perfectamente que cuando Susana Díaz sale a hablar de corrupción no tiene ninguna credibilidad. Que incluso cuando Felipe González viene a dar lecciones de corrupción tampoco tiene ninguna credibilidad. Pero el Partido Popular sí que tiene que tener credibilidad para hablar de corrupción. Porque es nuestra seña de identidad. Repetemos, porque es nuestra seña de identidad. Este home, que era o señor Casado, cepillárono por intentar limpar un pouco o partido. A posición do BNG é simple. Teño 5 puntos aquí. Para nós o bipartidismo está atravesado pola corrupción dos pés á cabeza. PP e PSOE vanse alternando nun espectáculo que é bastante lamentable. A corrupción é un elemento estrutural da chamada transición política. Da ditadura franquista á democracia constitucional. É un dos síntomas da escasa calidade democrática do modelo de Estado que resultou do réxime do 78. Atravesada desde a monarquía, aquí quero facer unha paradiña, ata os partidos da alternancia bipartidista que a sosteñen. De aí que de maneira constante PSOE e PP se teñen alternado en escándalos de corrupción, co desvío e uso caciquil de recursos públicos. E certo é que o PSOE trata estas cousas dunha forma moito máis, pois, digamos, diáfana. Non rompe discos duros nin cousas desas, non? Esta situación provoca o descrédito e a desafección da política na sociedade. Fronte ao discurso do que todos son iguais, que procura distanciar a maioría social da política e abre o paso ao avance da direita reaccionaria, o BNG reivindica con orgullo que nos máis de 40 anos de historia, pasando por moitos gobernos de concellos, de deputacións e mesmo no goberno da Xunta, non tivo ningún cargo público nin cargo electo condenado por corrupción. A honestidade e a coherencia definen a nosa práctica política, porque os nacionalistas galegas entendemos que facemos a política de maneira diferente. A honestidade e a loita contra a corrupción, viñer de onde viñer, fan parte da nosa práctica política e institucional. Diante dos máis recentes escándalos que afectan ao núcleo da máxima dirección do PSOE, tanto a nivel de partido como de goberno, 2 secretarios de organización e un exministro da carteira do Executivo coa maior capacidade de investimento, a reacción do Bloque Nacionalista Galego foi inmediata e contundente. Exiximos respostas claras, depuración de responsabilidades e medidas efectivas. Calquera caso de corrupción debe ser investigado en profundidade e ata as últimas consecuencias. Por iso, demandamos no Congreso a comparecencia urxente do presidente do Goberno. Solicitamos unha auditoría de toda a contratación do Ministerio de Transportes e que se poñan en marcha medidas firmes e contundentes que garantan o estrito cumprimento da lei no manexo de cartos públicos, con accións concretas tamén contra os corruptores. Porque esta é outra, os corruptores. Os que levan a corromper. A trama empresarial que se vale de mordidas e sobornos para lograr irregularmente contratacións públicas e outros beneficios. E aí non se lle mete man. Levase sin meter man desde nunca. O BNG será sempre exixente na depuración de todas as responsabilidades, tanto de quen se aproveita desde as institucións públicas para lucrarse, como quen desde o ámbito económico procura por o BOE ou o DOGA ao servizo dos intereses particulares. O BNG non vai facilitar nunca un goberno da dereita e da ultradereita. Se alguén sabe de corrupción é o Partido Popular,
12 ministros da Aznar estiveron imputados por corrupción. O goberno de Rajoy caeu polo caso Gürtel e a corrupción generalizada do Partido Popular. E na Galiza son tan abondosas como acreditadas as prácticas opacas, caciquís e corruptas do Partido Popular, en favor de empresas amigas, con escándalos como o sobrecoste de 470 millóns de euros do Hospital Álvaro Cunqueiro, sinalado nun informe oficial do Consello de Contas, a existencia de máis de 1.500 contratos menores por importe de case 5 millóns de euros en favor da empresa dirixida pola irmán do daquela presidente Feijóo, o bloqueo antidemocrático e ilegal a que o PP someteu a Comisión de Investigación sobre estas irregularidades, aberta no Parlamento da Galiza, por impulso do BNG, deixou en evidencia como o Partido Popular non só non pode combater a corrupción, senón que participa dela. O acceso da dereita e do ultraespañolismo ao goberno central cun executivo PP-Vox non iría a resolver ningún problema e sería, ademais, garantía de políticas antisociais, antidemocráticas e antigalegas. Tampouco aceptamos a carta do medo á dereita como cheque en branco, que o goberno pretende. O PSOE debe demostrar con feitos áxiles e contundentes que quere combater claramente a corrupción, caia quen caia, e asumindo todas as responsabilidades que deban asumir. O BNG non é socio do actual goberno de Pedro Sánchez. O BNG suscribiu únicamente un acordo de investidura con importantes compromisos para a mellor atención das necesidades e intereses deste país, que o Executivo debe cumprir. Mais, como dixemos desde o inicio, ficamos coas mans libres para que facer valer Galiza no Congreso, sen dependencias nin subordinacións, e cun compromiso inequívoco cunha verdadeira regeneración democrática, co avance en dereitos e liberdades e desterrando a corrupción da vida pública. Gracias. Moi ben, gracias. Bueno, anteriormente... bueno, dicía a compañeira do Partido Popular que si daba argumentos e isto se extendía, entonces eu aquí ahora de verdad hai que dar argumentos. Ustedes están os 4 convencidos de presentar esta moción? A ver, ¿sí? ¿Pero de verdad? Sí. Como decía o outro, pero isto é para empezar a decir, oye, pero ¿qué es corrupción? Y tú me lo preguntas, Partido Popular, mirando con tu color azul a... Pero, por favor, é que dan ganas xa nin de contestar. Vaya por diante. Estos casos, o caso Coldo, Ábalos, Cerdán, o gallá que a xusticia actúe da forma máis rotunda e contundente posible. Total. Personalmente, a min dame asco esta situación, sobre todo para os concelleiros e concelleiras que defendemos as siglas do Partido Socialista durante moitos anos nunha vila como Grove e en outras vilas e me solidarizo con moitos que soportamos, aguantamos as siglas deste partido e ahora que veñan estes e que nos deixen con esta imaxe. Polo de agora estamos a falar de persoas. E as persoas de todos os partidos son corruptibles, porque todos somos corruptibles. Cal é a diferencia? Que a día de hoxe o Partido Socialista como partido non está en ese ámbito. Pero que venga a falar o Partido Popular de verdade, é que cando vexo o dirixente, o señor Feijóo, falar como si eu acabo de chegar e isto do PP é outra historia, pero por favor, o dixo o compañero Esquerda Unida, o único partido creo que de Europa sentenciado por corrupto, o Partido Popular. Hai un listado de causas de corrupción a todos os diferentes niveis de goberno do Partido Popular que é moito máis amplia que esta moción. E veñen aquí como se nada pasara. Aquí, venga, vamos para diante. E a súa muller e o seu irmán, bueno, eu digo o seu novio e o seu irmán, e lle pone Ayuso e estamos a falar do mesmo. Non están investigados, están aí cobrando comisións que, madre mía. E, por certo, causa pola cal o señor Casado o señor Casado votaron fora. ¿Por qué? Porque la jefa dijo, este fuera. La jefa. E despois falan vostedes de que vivimos nunha das etapas máis oscuras en términos de deterioro institucional. Pero a que falan? A época de M. Rajoy?
Pero, a ver, home, pero de verdad, eu cando entra unha moción destas no Partido Socialista que vexo que dentro do Grove non ten cabida, eu non presento. E vostedes aquí, eu xa sei que teñen que seguir unhas directrices, pero é que isto non se sostén baixo ningún concepto. Dano reputacional gravísimo que repercute na máis alta institución executiva do Estado. Falamos de Bárcenas, falamos de M. Rajoy, falamos do goberno de Aznar, que o 99% dos seus membros están acusados, investigados e moitos condenados por corrupción. Pero, por favor, home, pero de verdad que veñen con isto por aquí. Pero ese río anda por riba, pero, a ver, é que queren dicir, non, é que a historia, as cales vostedes fan moitas alusións, moitas veces, a historia vale de algo. E isto non é, non, é que hoxe, 30 de xunio de 2025, o que pasou anteriormente non importa, e agora hai que traballar isto. Claro, é que eu sei a desesperación do Partido Popular por votar a Pedro Sánchez fora. Home, ves? O acabas de decir? Gracias. Gracias, claro. Claro, bien. Pero, cal é o problema? Que non teñen forma nin con isto. E xa veremos o que pasa no tempo. Entonces, con todo, lonxe de colaborar coa xusticia e co esclarecemento dos feitos obxetos de investigación desde moi diversos ámbitos do goberno de España, os seus membros e autoridades profiren descualificacións. E me falan vostedes que ese ministro Fernández e o seu secretario xeral están investigados por escoitas no seu despacho e grabacións, Villarejo e compañía, pero Partido Popular, pero de verdad que veñen a falar de corrupción vostedes? Non, home, non, calen a boca. Xa se verá que pasa coa xusticia, xa se verá onde acaba isto. Pero, desde logo, miren, falen con Feijóo, digan, mira, no Grove dixeron, lles está ganando a ansiedade. A ansiedade, sí, ao Partido Popular. E despois, máis alá do contexto nacional señalizado de vergoña e despropósito. Pero, de que falan? A ver, de que están a falar? De todos os casos, o listado de casos investigados condenados do Partido Popular? É que, ás veces, para presentar isto a nivel de Partido Popular, eu de vostedes catro non teño dúbida de nada. E poden presentalo a nivel individual, veña, vale, pero co Partido Popular, por favor, home, un poquinho de decencia, un poquinho de moral, un pouco de consistencia, de rigor, de seriedade. É que isto non se sostén. Isto non se sostén. Volvo a dicirlo. Pero, e tú me lo preguntas, que es corrupción? Tú, Partido Popular. Home, por favor. É que, desde logo, como comprenderán, é que xa non, vamos, porque temos un acordo de votar a urxencia e así o fixemos, porque non merecía nin a urxencia esta moción, sinceramente. Eu xa sei que é unha obligación que lles impoñen, pero non poden vir aquí a presentar estas cousas. O PP, estas siglas, non. E lles saco incluso do Grove, veña, lles concedo a licencia, pero o Partido Popular, o PP... No, perdón, non me están entendendo. Non me están entendendo. No. Espere, señor Leiva, non se ofenda. Igual non me expliquei ben. Que lle digo que o Partido Popular do Grove me merece todos os respetos e toda a seriedade. Entonces, por iso lle decía, ahora que o PP, non falo do PP do Grove, o PP veña a falar de corrupción, por favor, que parece unha cámara oculta, que espero que ao acabar o pleno digan, mira, isto era a cámara oculta, o inocente. A ver, home, de verdad, home, un poquinho de vergoña, que non se sostén, como comprenderán, vamos, isto, nós vamos a votarlo en contra, pero claramente. Señor Leiva, ten a palabra. A mí sinceramente, espera. Digo que era de esperar a reacción de todos os partidos da esquerda. Era de esperar. O sea, isto contábamos con ello, seguro. O que pasa que, vamos a ver, o que está de actualidade hoxe, na prensa,
nas televisións, nos periódicos en toda Europa é a corrupción do Partido Socialista Obrero Español. Ustedes están hoy en la cresta de la ola de la corrupción. Son top 10 de la información por corruptos. Y ahora que me venga usted que no podamos hablar nosotros, concejales del Partido Popular del Grove, por el que muestra usted mucho respeto, de corrupción del PSOE, que no estemos legitimados para hablar de corrupción cuando usted mismo deslinda lo que son los partidos de las personas, nosotros no podemos hablar de corrupción. Pero sí está habiendo corruptos en el PSOE y están siendo investigados y están siendo noticia, más que le pese, más que le pese. Y no vamos a tirar de hemeroteca y del historial del PSOE de los casos de corrupción, porque entonces ustedes tampoco estarían legitimados para hablar de corrupción del PP, cuando ustedes, hay una larga lista, ya no digo hablar de los seres de Andalucía, el caso Filesa, etcétera, etcétera, el caso Roldán, hasta llegar a nuestros días con el caso Sánchez Cedrá, Ábalos, Coldo, el Tito Berni, etcétera, etcétera, etcétera. Porque sí, están en el poder y están en boga. Su corrupción está de moda, están saliendo los... Y hoy es lo que toca aquí. No toca hablar del pasado, de los casos de corrupción del Partido Popular. Hoy toca hablar de la corrupción del PSOE, porque es sangrante lo que está pasando en España con el Partido Socialista, abanderado por Pedro Sánchez, que, como sabe usted perfectamente, tiene a su mujer investigada, tiene a su hermano ya procesado y tiene a los dos número 2 secretarios de organización, los tienen investigados. Y hoy uno entró en prisión. Por algo será, pero bueno, son los jueces fachas y corruptos que están haciendo lawfare, como dice el BNG y como dicen muchos miembros del Partido Socialista Obrero Español, con el ministro de Justicia Bolaños a la cabeza, que está revolucionando el panorama judicial español en contra de la división de poderes y de los principios generales del derecho. Y dice ustedes, claro, nos ventilamos, el PP se ventila a gente que se revela con la corrupción. ¿Qué pasó con Lobato, señor Carabelos, en Madrid? ¿Y qué pasó con tantos otros? ¿Qué pasa con el presidente de Castilla-La Mancha? ¿Qué pasa con los otros díscolos del PSOE, clásicos y respetables, que le cogieron que aparecen en las conversaciones de Pedro Sánchez hablando verdaderas animaladas de sus compañeros, incluso de la ministra de Defensa? Pero bueno, toca hablar del Partido Popular y de las condenas que hubo, que las hubo. Y yo insisto, yo creo más en la corrupción de las personas, que son las que se corrompen, que en las siglas. Y si por si no lo sabe, el Partido Popular sí que fue condenado como persona jurídica. ¿Pero sabe por qué? Porque el Código Penal, cuando se cometieron todas esas tropelías con el PSOE, cuando se produjo con el R, no había cambiado el Código Penal haciendo imputables a las personas jurídicas. Es simplemente esa explicación. Hoy en día el PSOE estaría tan condenado o más que el Partido Socialista, porque antes era el término societas delinquere non potest, es decir, la sociedad no puede delinquir. Pues cambió el Código Penal y nos pilló al PP, pero el PSOE podría estar en los anales de la historia como el partido más condenado y corrupto de toda la historia de España. Hombre, yo me esperaba la respuesta de Izquierda Unida, obviamente, sí, pero Izquierda Unida, que hoy nos levantamos con la noticia, IU, un año más en la lista de morosos de Hacienda. Su madre exige más impuestos, pero ellos no los pagan. Hombre, que falen vostedes tamén de limpieza ética e de moralidade, vostedes, os morosos, na lista de morosos, Izquierda Unida, e que despois non se descabalgan de estar co PSOE. A ver, pero que lle costaba hoxe ao de Izquierda Unida tamén facer o reproche que está facendo toda España e todos os partidos políticos de España de toda a orbe española de partidos contra Pedro Sánchez e a corrupción que estamos vivindo. Que lle costaba tamén emitir un reproche? No, o reproche é el tú más, que xa sabíamos, igual tú más, e o BNG idem de lienzo, é dicir, a súa portavoz, a súa número 1 en Galicia, pois
que é? Pues apoyar ao gobierno de PSOE ante el miedo a que venga la derecha y la ultraderecha. Es mejor que sigamos como estamos. É eso que están votando vostedes, que continúe a mesma situación de inestabilidade política, inestabilidade social, etcétera, etcétera. Co cal, entendo que está máis que justificada esta moción polo que dixen ao principio. É dicir, hoxe, vostedes, o Partido Socialista, son noticia. E non digo Partido Socialista do Grove, que eu non vou a dicir poño a mano lume, como decía a vicepresidenta do goberno con Cerdán, pero estou completamente seguro que vostedes non ten están limpos de polvo de palla. Pero o Partido Socialista Obrero Español, hoxe en día, é un partido que merece reproche por parte de todos, incluso por parte de vostedes, como fixeron outros socialistas, outros destacados líderes socialistas que están criticando este tipo de comportamiento. Nada máis. Ben, gracias. Procedemos a votar, polo tanto, esta moción do Partido Popular. Rematou el. Que? Bueno, a ver, elevamos unha intervención, responde, si se podía haber unha réplica pequena. Pero réplica pequena. Corta. Venga, pois pido a palabra. Sí, moi pequena. É que falou o señor Leiva, falou de que o tema da corrupción que eles eran o pasado, foi no pasado e agora é o presente. Eu quero recordar que ainda estamos en busca de onde está un tal M. Rajoy, agora mismo. Sí, oye, é que é máis JM Aznar, nun listado que había aí de recibir sobres. Ainda hoxe en día non sabemos quenes son. É curioso. Por iso nós fiámonos en xeral da xustiza española, en xeral. Ao mellor, o que teñen presa é que lle veñen xuizos aí por outras, causa Púnica, causa Gürtel, que teñen por aí tamén, e ao mellor o que teñen é que hai ver se acabamos dunha vez de cambiar o goberno e tal. Non será eso, señor Leiva? Bueno, eu entendo que pode ser eso. E outra cousa, sabe que me deixa unha sensación? Deixame a sensación de que son felices con que haya corrupción. Deixame esa sensación. Bueno, pois parece. Gracias. Lle corresponde ao señor Leiva se quere contestar, se non votamos, procedemos a votar. Aquí o señor Mariño está cansado. Venga, procedemos a votar. Votamos a moción de urxencia do Grupo Popular en defensa do Estado Democrático e dereito e repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal de política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Votos a favor? En contra? Queda rexeitada por maioría. Pasamos agora a outra moción de urxencia que presenta o BNG, que é unha moción, permítame que vou ler o título, madre mía, moción da BNG en defensa da igualdade e contra a LGTB-fobia. Como é de urxencia que vota a urxencia, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ten a palabra o señor Noia. Bueno. O BNG en defensa da igualdade e contra a LGTB-fobia. Exposición de motivos. O día 28 de xuño conmemorase internacionalmente o Día do Orgullo LGBT en lembranza da revolta de Stonewall, acontecida en New York no ano 1969. Máis de medio século despois foron dándose múltiples conquistas de dereitos básicos para as persoas LGBT, grazas a unha loita colectiva infatigável. Porén, a pesar dos avances, segue a haber moito camiño por percorrer para acabar coa discriminación e a violencia que padecen as persoas LGBT alrededor do mundo, como tamén na propia Galicia. A LGBT-fobia existe aínda no noso país e conta con boa saúde en certos sectores, polo que se fai preciso continuar desenvolvendo ferramentas eficaces para o seu combate. Neste senso, compre lembrar o asesinato de Samuel Luís na Coruña hai só 4 anos, no contexto dunha agresión homófoba. Os delitos de odio de carácter LGBT-fóbico son os segundos máis denunciados
segundo o Ministerio do Interior, só superados polos de carácter racista e xenófobo. Segundo esta mesma fonte, no Estado español foron 522 os delitos destas características durante o ano 2023, incrementándose respecto do ano anterior. Mais é preciso sinalar que a respecto das agresións LGBT-fóbicas existe unha importante taxa de infradenuncia, pois máis dun 80% das agresións sufridas, algúns estudos sinalan cifras superiores ao 90%, non chegan a denunciarse nunca, polo que as cifras coas que actualmente contamos non deixan de ser a punta dun alarmante iceberg ou iceberg. O informe, análise, datos e recomendacións para o recoñecemento da diversidade en Galiza, elaborado no 2023 polo Foro de Identidades e Disidencias Sexuais no seo de Consello da Cultura Galega, advirte sobre a situación das persoas LGBT actualmente. Neste senso, resultan preocupantes os datos obtidos en varias áreas, sendo graves os do ámbito da educación, salientando que o 88% das entidades e colectivos LGBT galegos non considera que os centros educativos do noso país sexan espazos seguros para as persoas LGBT. Non é o único estudo que alerta sobre esta situación sobre os centros de ensino galegos, pois no pasado ano, un estudo desenvolvido por Agareso, Asociación Galega de Comunicación para o Cambio Social, volveu a poñer o foco sobre esta temática, recoñecendo que, se ben a diversidade LGBT é unha realidade cada vez máis visible nas aulas, aínda son moitas as persoas que non poden expresarse libremente sobre a súa orientación sexual ou identidade de xénero por medo ás ameazas, ao trato diferencial ou ao acoso, unha vez que os centros educativos non son espazos seguros. En base ás enquisas realizadas, os datos amosaron que o 81% do alumnado LGBT sufriu algunha agresión e o 69% do profesorado presenciou algunha vez agresións contra a poboación LGBT. O marco legislativo existente na Galiza é claramente exiguo, ademais de que aínda non está completamente desenvolvido, a pesar de superarmos xa a década desde a aprobación da Lei 2/2014, pola igualdade de trato e a non discriminación das persoas LGBT. As decisións adoptadas por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza provocan que, por exemplo, aínda non exista ninguna legislación específica que recolla os dereitos das persoas trans ou que non se teñan desenvolvido medidas concretas en materia educativa para fomentar a diversidade e combater a LGBT-fobia. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello do Grove presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. 1. O Pleno Municipal reafirma o seu compromiso cos dereitos de todas as persoas, independentemente da súa orientación e ou identidade de xénero, e condena os discursos de odio espallados por movementos reaccionarios, polo que todas as forzas representadas no mesmo asumen o acordo de traballar activamente para evitar a discriminación, non asumindo posicións LGBT-fóbicas, nin establecendo acordos e alianzas con forzas políticas e colectivo que os apoien. 2. Instar ao Goberno Municipal a visibilizar este compromiso. 1. Visibilizar este compromiso, ademais de coa exhibición da bandeira do orgullo LGBT na Casa do Concello. Sabemos que xa pasou o día e pasou a romería, pero si pode valer para o ano que ven. Fomentar actos en prol da educación na diversidade e na normalización da condición sexual de todas as persoas. Sei que se puxo unha banderola, puxo o venres, sei non. Pero estamos falando da semana. Promover políticas municipais que garantan a igualdade e a visibilidade do colectivo LGBT. 3. Dirixirse á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado para reclamar a ampliación de dereitos e a aplicación de medidas efectivas contra o odio, a discriminación e todas as formas de violencia. 4. Instar aos gobernos da Xunta de Galicia e do Estado a ampliar os dereitos recoñecidos na legislación actual e desenvolver e aplicar políticas activas contra o odio e a discriminación, con medidas claras para a protección dos colectivos que poidan ser albo destas violencias e con iniciativas para combater non só a LGBT-fobia e a transfobia, senón tamén o machismo, o racismo, a xenofobia ou calquera outra forma de violencia. Ben, ata aquí a moción. Eu quixera ceñirme un pouquiño o que foi a Semana LGBT no Grove. E para iso, a celebración do orgullo LGBT
É unha ocasión fundamental para reivindicar a igualdade e a diversidade dos dereitos dun colectivo que aínda loita contra a discriminación e a invisibilidade. E por iso resulta profundamente decepcionante constatar a falta de compromiso real do Goberno Municipal de Ogrove con estes valores. A pesar das declaracións institucionais que asumiu no pasado. No ano 2024, coa lectura dunha declaración institucional no inicio do pleno, este Concello fixo un chamamento público ás entidades locais para unirse na loita por unha sociedade máis xusta e inclusiva, prometendo continuar o traballo pola igualdade. Porén, este ano a súa actuación quedou reducida a unha actividade teatral sen apenas difusión, cunha participación escasa e coa ausencia case total da Corporación Municipal, a Esquerda Unida de BNG. Tal desinterese é unha mostra máis da desconexión entre as palabras e os feitos, unha contradición que debilita a credibilidade institucional e deixa desamparadas as persoas que confiaron nas súas promesas. No BNG non sabemos xa como chamarlle a falta de iniciativa que se percebe en todas as materias que concernen este goberno sobre os asuntos que xeneran actividade e animación en xeral deste pobo. Unha bandeira na fachada exposta desde venres, é dicir, un día antes do Día por Excelencia do Orgullo, é toda a expresión externa efectuada. Celebrar o orgullo nun pobo como o noso é precisamente un acto de valentía e compromiso. É dicirlle ás persoas LGTB que non están soas, que a súa comunidade recoñece e defende os seus dereitos. Non facer nada ou facelo de maneira testemunhal, por facer, sen implicación, é contribuir ao silencio que permite o avance de discursos reaccionarios e a recorte de liberdades como vimos en Budapest. A pasividade e o poñerse de canto son unha forma de complicidade. De momento, hasta aquí o deixo. Eu non quero que se entenda mal, quero que se entenda como unha crítica para solucionalo de aquí en diante. Nin máis, nin menos. E nada máis, se quere debatir... sí, unha única cousa. Esta moción tampouco ven, ou non ven, como un feito de aproveitarnos da ocasión. Non, non é iso. É simplemente que vemos como se deterioran este tipo de cousas e non se mantén un perfil alto, como pasa en povos como están alrededor. Ribadumia, gobernado polo PP, Illa da Lousa, gobernado coa Consellería de Cultura e Igualdade do BNG, pero Vila García tamén, gobernada polo PSOE, fan actividades toda a semana, e incluso a semana que ven, ainda lle quedan. Entón, non entendemos o porqué este parón no Ogrove. Nada máis. É o que queremos é que se solucione, nada máis. Gracias. Ben, gracias. Alguna intervención? Señor Otero. Sí, ben, nada, simplemente indicar que Esquerda Unida vai apoiar a proposta. Certo é que tamén tiñamos unha moción que solemos presentar todos os partidos cando é nestas épocas, pero, bueno, como chegaba todo o pasado, como digamos, pois non a trouxamos a pleno. Sí que, bueno, pediría, porque certo é que todos os anos traemos mocións para ao final pedir enarbolar bandeiras, sea o día de LGTBI, sea o día da muller, sea que sea. Parece que temos que traer a moción para que se faga, non? Ao final, deixáronse de facer aqueles actos medio institucionais onde todos os concelleiros participábamos na enarbolación desa bandeira como, bueno, pues como reivindicación conxunta da situación de apoio. Entón pediría que a partir de agora, que xa que tal, pues fagamos ese acto, non, de reivindicativo a nivel de colectivo do pleno. E si, tamén pediría, porque sei que no Consello Local de Igualdade xa levamos anos reivindicando tamén o cambio das bases que regulan o órgano, e unha das propostas que temos feito dende Esquerda Unida era incluir a este tipo de colectivos que si existen ou se crean ou tal que teñan cabida dentro do Consello Local de Igualdade, porque creo que é o espacio onde tamén poden participar co propósito de chegar a un pleno sin que os partidos veñamos con mocións e traigamos unha declaración institucional fomentada polos propios colectivos ou o propio Consello Sectorial onde estén todos involucrados. Co cual, nada, deixo esa sonda para que recolle o Goberno e nada, apoiar a proposta que trouxo o BNG, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Pois procedemos, por tanto, a votar. Moción de urxencia do BNG en defensa,
en defensa da igualdade e en contra a LGTBI-fobia. Sí. Sí. Solo un segundo. Darle as gracias a Esquerda Unida e nada máis. Gracias. Ben, pois procedemos a votar esta moción. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Non habendo máis mocións de urxencia, pasamos aos seguintes puntos, que son rogos e preguntas. Solicito, como sempre, a todos os compañeiros e compañeras que queran intervir que soliciten a palabra, e despois os compañeiros e compañeras de goberno que tamén soliciten a palabra para aqueles rogos ou preguntas que queran contestar. Señor Otero. Ben, nada, breve hoxe. Bueno, a semana pasada saíamos na prensa pois pedindo que o pintado de rúas se estendera a todo o Concello, pero creo que nos equivocamos. Me equivoquei eu personalmente, nos equivocamos como grupo porque deberíamos pedir que polo menos as rúas que están asfaltando que se pinten antes do verán, xa mañán é día 1, e incluso as rúas recén asfaltadas non están nin pintadas as sinais horizontais, co cual me parece un pouco lamentable, pero sí que, bueno, que procedan a facer eso e a pintar o resto de pasos de peóns porque é un perigo para os viandantes. En segundo lugar, quería preguntar como se está procedendo no tema do colector marrón. Sabemos que está habendo unhas charlas que algúns veciños recibiron unhas invitacións, unhas charlas ou tal, que poden acceder ás tarxetas ou ás chaves para poder facer uso do colector marrón. Entendemos que eso é primordial e importante porque hai outros tantos veciños que queremos facer uso do colector marrón e non temos a posibilidade porque non existe chave. Entón non sei se está indo por barrios, se a cousa paralizouse agora, se vai a continuar. Entón, cal é o planning que está executando dentro do goberno, e imagino que dentro do Sogama, para poder usar o colector marrón, que todos os veciños podamos participar del. Logo, que sucede coa recollida selectiva? Porque eso, mes de xullo, colectores de plástico, colectores de cartón a tope, días, non sei se en algún sitio semanas, pero sí que cheos a rebosar durante moitos días, co cual pediría que se force unha recollida máis asidua nesta época, sobre todo porque aumenta a poboación e, lóxicamente, aumenta o depósito de plástico e cartón nos colectores, co cual pediríamos que se fixera ese esforzo de aumentar as recollidas. Logo, non sei se insistir na fonte de Estonio, porque que xa non se ve, entón non hai forma de saber onde está a fonte, hai un carteliño que se tape, non sei se ten que tirarse abaixo, non saben por onde ten que baixar, porque a fonte está desaparecida. Entón que se proceda a facer a limpeza desa fonte. Logo hai veciños que nos piden que, bueno, hubo rúas que cambiaron de dirección, entón as placas que indicaba a rúa na que estaba, pois quedan na saída e non na entrada da rúa, co cual me din que carteiros que teñen dificultades incluso para topar as rúas ou incluso os que teñen pisos turísticos ou tal, que lle costa que as persoas cheguen a aos destinos, co cual un pouco reordenar as placas do nomes das rúas. Logo, algo que xa é típico, que é o tema das baldosas. Estamos a nada, as portas dun de xullo e numerosas rúas coas baldosas levantadas. Isto está a provocar incidentes. Hai 2 días coincidín, 3 días coincidín con un veciño que acaba de chegar ao centro médico, na Toxa, que tiveron un incidente, pero que están chegando queixas continuas na Platería, na calle Rúa do Corgo, en casi todas as peatonais. E o problema desto, que non culpo o goberno, pero tamén o culpo, vamos a entendernos, que é que cando fan a reclamación, a pertinente reclamación, por o mal estado da rúa, o seguro do Concello alude a que como é de día tens que saber por onde andas, pero ao final que estamos andando por prácticamente minas. Estánse rexeitando moitas podemos verlo na Xunta do Goberno, que se rexeitan moitas das reclamacións que se están facendo por parte de veciños que sufren algún dos incidentes.
Co cual, bueno, pediría que, polo menos, que as rúas estén en condicións para que os veciños podamos circular por elas tranquilos. Creo que me queda... Vale, comentáronme esta semana que o camión de emerxencias non pasou a ITV, que estamos en camión de bomberos, digamos, de emerxencias. Entón, cal é o paso que vai a dar o goberno para subsanar isto? Porque é grave que o Concello ahora mismo, o Servicio de Emerxencias, non conte co camión para a extinción de incendios. Dada a situación de calor tal que pode aumentar o risco de incendios, pois é bastante grave que non poidamos contar co camión. Que xa antes era difícil contar con el, porque parecía que tiñan que empuxalo para arrancalo. Pois, bueno, ahora nin eso, xa non hai oportunidade nin de empuxalo. E, por último, bueno, volvo a insistir no do día 1 que mañán, non sei se son conscientes do estado en que se atopa o Concello, praias, rúas, xa fixamos esta crítica o ano pasado de que chegaban tarde á estación veraniega, pero que están volven a chegar tarde outra vez, o sea, que non aprenderon do ano pasado, este ano, pois, máis de lo mismo, co cual non entendo como podemos cair nos mesmos erros ano tras ano, e vamos a vir con cuestións de personal, pero que tiveron tempo de sobra para ir capeando pouco a pouco e ter un pouquiño o Concello en condicións para que os veciños que se achegan, incluso os propios veciños do Grove, non nos sintamos vergoña de ter que mostrarlle a imaxe que en moitos sitios se está dando da nosa vila. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Perdón. Para, José. Así. Hola, boas noites. Nada, era unha reflexión en alusión a unha noticia que saleu hai pouco máis de unha semana na que se falaba de un plan especial de limpieza para o verán. Creo que se ten incidido aquí en varias ocasións en que queríamos desestacionalizar o turismo. Entón, se queremos desestacionalizar o turismo, sería máis ben un plan especial de limpieza para todo o ano. Igual hai que ir pensando. A noticia tamén falaba de, creo que se contrataban a 3 personas. Época na que duplicamos ou triplicamos a poboación, creo que 3 personas máis poucos son. Falábase tamén de limpieza das principais praias e comentan usuarios de praias secundarias se a esas praias non se lle vai a facer unha limpieza. E eu non sei se é que todo o mundo se me ven queixando a min ou é que cadro con todos, pero o certo é que hai anos, e en isto coincide a maioría da xente, que o pobo non daba unha imaxe tan descoidada, non vai decir sucia, porque a suciedade a veces tamén depende do civismo da xente, pero sí unha imaxe descoidada do pobo turísticamente. Entón, creo que resultamos ahora mismo moi pouco atractivos e unha imagen que creo que hai que coidar. Creo que hai xente que, sí, claro, turismo seguimos tendo, pero eu creo que hai xente que ven, e non digo que non repita, pero que sí se queda con unha imaxe moi pobre de pobo, e creo que é algo que se debería de recapacitar e ver que se pode facer pois para ter unha imaxe un pouquiño máis vistosa. E coincido un pouco co de Izquierda Unida en que realmente tamén vamos un pouco tarde. Esa noticia a mediados de xuño, home, pois estaría moi ben en abril, aplaudiríamola, pero a mediados de xuño, pois, un pouco tarde. Gracias. Moitas gracias, señora Lamas. Gracias, boas tardes. Eu teño unha pregunta referente, bueno, falou o compañeiro de Izquierda Unida sobre a pintura das rúas. Que pasou en Luís Casais? Acabouse a pintura ou non sei? Porque xusto hasta onde está o abogado chega pintada toda a rúa hasta aí. E daí para arriba María Jesús e todo aquelo quedou marcado, pero non se pintou. E digo eu, tamén se pode estirar a pintura para o Monte da Vila, non? Porque sigo insistindo en que entramos no verano e aí vaise formar a de Dios. E eu non me corto en chamar todos os días a quen sea, Só saben ustedes que non me corto, porque o que non pode ser é que vai a pasar un camión de basura, unha ambulancia ou algo,
non estén marcados nin os aparcamientos, nin haxa unha organización ali para evitar ese tráfico rodado que se dá nesta época veraniega, porque non escapa o Monte da Vila, porque arriba teñen aparcamientos e a gran maioría que non atopa aparcamiento aquí, vai aparcar ali, e non o deixa unha hora ni media hora, igual o deixa os 10 días que está no Grove. Despois quería tamén, falando do Monte da Vila, temos un problema moi grave nesa porta de arriba do ascensor do Monte da Vila, pero moi grave. Uxe, eu incorporeime a traballar e desde as 10:30 da mañá, 10:15 da mañá, e cando me marchei, que eran as 4 da tarde, ali estaban constantemente rapaces entrando, salindo, reventando botellas, bebendo. Creo que estuvo algún municipal por ali chamándolles a atención, pero non debeu conseguir nada. E o siguiente a estar ali, tamén hai quen lle vai a surtir certas cousas, porque os ves chegar, salir dali, vir ca mochila, entregar e marcharse. E todos conocemos no pueblo quen se dedican a isto. E, ademais, esta xente, ao salir do ascensor, sí, non haga así, señor Santiago, porque sí. Es una zona donde van a trapichar ahora últimamente, porque yo lo veo constantemente. Y se lo puede certificar hasta la Guardia Civil, cuando pasa por allí. Y esta gente, porque tengo también fotografías, que ya se lo dije alguna vez, suben de modo gracioso a la parte de arriba del auditorio y se sientan colgados con las piernas hacia afuera. Es la segunda vez que lo digo en el pleno y algún problema vamos a tener. El problema, desde luego, cuando sea, va a ser grave. Deberíamos tomar medidas antes de que pase algo. Los patinetes, es lo mismo. Bajan por esa calle del Monte de la Vila, ya no sin casco y de uno en uno, no. Bajan incluso hasta 3 en el patinete. Y no les digas nada porque aún tienen ellos más que decir, claro, efectivamente. Y bajan, rodados, cruzan la Castelao todo y ahí van. Seguimos con una ordenanza que, hombre, está ahí, todos la deberían conocer a día de hoy después de la supuesta información que se les dio en la calle y demás, pero nadie la cumple. Ni los agentes, porque te pasan al lado, los agentes contigo y el agente se queda tan ancho. Entonces, tengo después aquí Monte de la Ciradella. Sigue sin limpiarse, sigue todo manga por hombro, suben los turistas, quedan alucinados de lo bonito que lo tenemos y, claro, me sumo a más de lo que dice mi compañera. Esto debería ser urgente ya, dejarlo limpio, igual que urgente debería ser en la playa de Raeiros, un pasamanos que se cayó en la bajada que hay, una de las bajadas que hay a la playa de Raeiros, pero que no es de ahora, eso ya estaba el año pasado caído. Con el agravante de que ahora las tablas se han levantado, hai tamén clavos hacia arriba, e o mismo pasa na Playa das Pipas, que me avisaron hoxe de que hai unha entrada á Playa das Pipas, que tamén, que tornillos ou clavos así de grandes, que aí cae unha persona, e o mínimo que fai é clavalo e levalo para a casa posto. En Estonllo, creo que xa o pedimos moitísimas veces, limpar as aceras o que van hacia Estonllo, porque as silvas invaden xa casi a carretera e a xente non dá pasado por ali. Esos son pequenas actuacións que podían estar feitas a día de hoxe. Moitas gracias. Moi, moitas gracias, señor Leiva. Non sei se pinchar antes. No, estabas ti. Que pasa que lle din eu sin querer, despois van eles. Sí, bueno, gracias. Redundando un pouco no que falaba a miña compañeira Alejandra, vamos a ver, eu quería saber cantos efectivos policiais hai hoxe activos entre, bueno, os que podríamos chamar titulares e máis os auxiliares, porque, como acaba de comentar precisamente Alejandra, a calle 14 ahora mismo é un caos, é un despropósito. Están estacionando todos os días vehículos, déxano horas estacionados ali, están circulando vehículos, está convertíndose nunha calle que xa non é peatonal, o sea, non é peonil, é de tránsito rodado xa,
prácticamente todos os días, e quería saber, non sei se lle corresponde ao Concelleiro de Seguridade Cidadán, como fan os cuadrantes a Policía Local, porque eu, que traballo na 14 e que transito todos os días, mañá e tarde, por aí, para acceder ao meu posto de traballo, eu non vexo intervención policial en ningún momento. Entonces, que me expliquen como se fai cos poucos efectivos que temos, como fan para cuadrar os turnos e, polo menos, para dar un servicio aos cidadáns correcto. Porque, dende logo, nin este servicio, nin o resto, se corresponde co que están a pagar os nosos veciños de impuestos. É dicir, non hai unha correspondencia entre o que se paga e os servicios prestados en todos os eidos, moi precarios e deficientes. Outra pregunta que teño é, sabendo que vostede, despois da polémica xurdida coa Sociedade General de Autores e Editores, coa SGAE, según parece, usted quedou en ter unha reunión con eles para negociar, desmíntame usted se é certo ou non, para negociar o pago da débeda que temos dos anos restantes de 2018 hasta hoxe. Queríamos saber como quedaron esas negociacións e canto vai a ter ou canto van a ter que pagar os veciños do Grove esta vez, a parte do que xa vamos a ter que pagar por unha sentencia do Tribunal Supremo. Vou a ter que preguntarlle por enésima vez, e xa dixen creo que 2 plenos atrás, para falar do Regulamento de Participación Ciudadana. A mellor son pesado, pero é que a verdade é que me produce un pouco de desazón, o sea, traballar os temas, non só falo por min, eu creo que falo tamén polo resto de grupos que presentan mocións, que as traballan, que lle dedican tempo, que se aproban, pero que despois a que lle corresponde ejecutalas ou leválas a cabo non se fan. Entonces, pregunto se por fin, inda que sei que me vai dicir que non é prioritario, xa mo dixo, pero bueno, eu creo que é importante este reglamento de participación ciudadana para hacer precisamente, valga a redundancia, partícipes a todos os veciños nas decisións municipais. Despois teño outra pregunta, si parece que é un pouco de perogrullo, pero bueno, si sabe se San Vicente pertenece ao Grove ou non. Porque eu creo que sí, que está dentro do término municipal do Grove, e a min é recurrente as chamadas, as peticións que me fan os veciños de San Vicente polo estado deplorable no que se encontra a parroquia. É dicir, xa durante todo o ano non se fai nada, pero que este ano, como están denunciando o resto de portavoces e outros concelleiros que me precederon no uso da palabra, este ano parece peor que os anteriores. É dicir, isto va increchendo a imagen que se está dando do pueblo. Entonces, por exemplo, en frente á capilla pequena, tirando para baixo para o náutico, é dicir, hai unha desatención total de desbroce, de limpeza que está chamando moito a atención e que está creando dificultades incluso de tránsito ás persoas. Xa non digo aquí no centro do pueblo, como a Avenida de Portugal ou mesmo a carretera del Conde, que siguen no mesmo estado que leva todo o ano, e nin siquiera que aparezca o Brán lles empuxa a vostedes a tomar algún tipo de decisión. E despois, vou preguntar polo tema do novo tanatorio, porque, bueno, son conocedor, ou non sei se o resto o son, de que hai un litixio no que nos están reclamando aos veciños do Grove por responsabilidade patrimonial da administración 660.000 euros. Cando dixo usted aquela que non quería máis tanatorios no Grove. Entonces, ahora sei que se está tramitando a licencia e que pediron permiso para a ocupación fai xa 3 meses. Eu quería saber a razón, e tamén para as conexións correspondentes para a obra. Eu quería saber por que se está demorando tanto concederlle se é outro pulso que está botando vostede personalmente a esta empresa, que tuvo que recurrir, como todos sabemos, aos tribunais de xusticia para que lle deran a razón, se vai vostede a empecinarse unha vez máis en dicir que non quere máis tanatorios no Grove, que non lle vai a conceder ninguna autorización, tendo que ser
nós, digamos, público de outro juicio con as consecuencias que agora estamos vivindo, que, como ben vostede sabe, me recorda sempre, son abogado, non se sabe cal é o resultado do juicio, pero a espada de Damocles por esta enorme cantidad de cartos témola na cabeza. Entonces, querría saber por que non se lle dá xa de unha vez esas licencias para ocupación ou autorizacións para ocupación para emprender a obra que están pedindo desde o ano 2017. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Noia. Sí. Bueno, vale. Vamos a ver, os fontes, lavadoeiros e ríos de todo o pobo están nun estado deplorable. Xa se sabe que era cuestión de mantemento, que non se fixo, e agora hai que apuralo se é que se vai a dar feito. Hai algunha actuación ao respecto? Sobre ese tema dos lavadoiros e todo isto, hai especialmente dous que están en situación bastante grave. Unha é de Estoño, fonte de Estoño, e outra é o lavadeiro das Laxes en San Vicente, que non lle chega agua. A auga ten que estar taponada en algún sitio, desvíase, le está levantando todo o asfalto do camiño que había. Asfalto é camiño, é dicir, usted poñémonos en algún sitio vese como a auga móvese, como se move o terreno porque hai unha auga por debaixo, porque hai auga correndo por debaixo. Dito isto, a verdade é que é todo bastante repetitivo, non? Chega unha a pensar que se repite constantemente en cada pleno, porque non se dan solucionadas as cousas. Entonces, cando empezarán cos arranxos dos tellados dos locais das asociacións de veciños, maiormente o Teito e Chan de Porto Meloxo? Cando van a revisar? Si, xa sei que é de Portos, pero facer algo co tema do paseo de Meloxo, de Porto Meloxo, ou deixámolo ir? De novo en San Vicente, este fin de semana, unha vez máis, contenedores, as gaivotas pican nos contenedores, pican nas bolsas, estenden toda a basura. Hai que facer algo ao respecto. Se o que se está facendo agora non sirve, non funciona, pois haberá que mirar de algo que funcione e que prevea esta situación, dixo eu. As baldosas da Platería, da 14, en fin, de outras rúas, algunhas que dice que se vai a actuar nelas, agora co remanente, temoslle que sumar as da Rúa do Vento. Xa en varias ocasións hai caídas por estar as baldosas levantadas. Ben, pois, actuar, porque non podemos estar esperando 2 meses porque unha baldosa pode tropezar unha muller que lle pode facer un daño ou pode chegar a ser un daño moi grave. Pode ser leve ou pode ser grave. Isto repítese. Outra cousa, o tema das baixadas praias, sobre todo ali en San Vicente, Área Grande, toda esa zona de por ali, a Praia dos Franceses, todo eso, volvemos a non ter ningún tipo de fórmula, aparcamento ou algo, aparte do que xa hai, que é insuficiente a todas luces, ou non deixar aparcar o que sea en riba dos beirales, máis que nada porque estamos prexudicando a natureza que vive aí. Os aparcamentos se fala aquí nada máis de momento. En xeral, posúmome a todos eles porque... Gracias, señora Galiñanes. Boas noites a todos. Quería preguntar se se leva a cabo a ordenanza de limpeza de fincas que invaden as rúas do noso pobo en xeral, porque hai algunhas que a verdad que dan verdadeiramente pena. Despois, a apertura dos baños públicos, si se van a reabrir. A pintada de paso de peóns da subida a Luisa Mestre, cerca da Casa do Cura, que é moi perigosa. Están todos, pero aí penso que é un dos máis perigos que hai agora. Outro día tamén foi limpiada a playa de Peralto, e todo o que se limpiou está en un rincón.
E a pregunta é a seguinte, se vais retirar eso ou quedará aí por se vai a levar ao mar ou non sei, unha pregunta que me trasladaron, non? E outra que tal se encontra o estado do acceso ás pipas, que xa se falara aquí, creo que fai un ano, que, bueno, que se había de arranxar a entrada e a saída, non? Para o aparcamiento e a decentalo, sobre todo. Como fai un ano aproximadamente que se falou desto, quería saber como está o tema. E, bueno, comentou tamén o compañeiro de Izquierda Unida, o da recolla dos colectores de cartón, plástico, etc. E, por último, o dos patinetes, como vai o da ordenanza, que tamén coincido cos compañeros. Nada máis. Boas noites. Ben, pido aos compañeros e compañeras que querades contestar que pidades a palabra. Señora Domínguez. Hola, boas noites a todas e a todos. Bueno, con respecto ao pintado de rúas, que todos os grupos da oposición o están demandando, bueno, pois explicarlle en primeiro lugar a señora Lamas que, curiosamente, Luís Casais non se rematou de pintar porque, a pesar de estar señalizado, houve xente incívica que separou as vallas e os obreros viñeron a súa hora para realizar o seu traballo e toda a mañán non foron capaces de localizar os donos dos vehículos nin que atenderan as chamadas do teléfono. Van a vir a pintar de novo, iban a vir esta semana, pero paralizámonos un pouco porque, como viron, cos asfaltados, o que xa estaba pintado en Beiramar, por exemplo, volveuse a deteriorar un pouco, non coa choiva e iso vaise lavando e está cambiando de cor, pero de todas maneiras mañán informounos a semana pasada Portos que mañán, e de feito estuven cos técnicos e coa empresa adxudicataria esta mañán, que mañán van a vir a asfaltar certas partes da zona portuaria. Co cal, pois, mentres non se remate de asfaltar, de nada facemos pintando porque estamos emporcando ainda máis. Efectivamente, por iso están postos os conos e está marcado. Estuveron esta mañán marcando todo. Con respecto... Bueno, isto empezamos por Izquierda Unida, pero é que se repiteu a mesma pregunta en todos os grupos, non? O colector marrón non é Sogama quen está facendo o plan, somos nós. A través da Gastromeca iniciamos unha serie de charlas e agora vamos, en canto se licite unha subvención que temos para máis contenedores, continuar coas charlas. É evidente que o temos que facer por barrios, porque ainda así hai un caos, a xente non entende que hai que depositar nas rúas un contenedor máis, hai que facerlle o ver e explicarlle e ter moita pedagogía porque estamos obligados por lei, o sea, un estorbo máis para a maioría da xente, non? Decir que arrancamos moi ben, pero estamos notando, de feito, teremos que volver a visitar establecementos porque non se está colaborando o que nós tiñamos estimado. Por contra, en zonas de moito establecimiento turístico e de restauración, os contenedores verdes sigue estando a tope cando teñen o outro ao lado. E non foi por non... Convocáronse varias reunións, a unhas veu un grupo importante, as outras menos, e de todas formas volveuse a incidir porque, inda que é importante que colabore toda a veciñanza, o máis importante para nós é que colabore a hostelería e a restauración por o volumen de toneladas que se poden recoller. Continuaremos, non vai a ser nada doado, nin para nós, nin para o resto dos povos. Si confiamos no civismo e no ben que o estamos facendo co tema dos outros, do RSU, por exemplo, cartón, plástico e vidrio, e temos confianza en que pouco a pouco que cheguemos a uns niveles bons
Pero, bueno, é eso, o que decía, cuestión de explicación, pedagogía e que nos habituemos a un contenedor máis. Baldosas levantadas, si é verdade, agora vamos a facer unha pequena contratación a través da Diputación para un arranxe de baldosas. Penso que do de Esquerda Unida non me quedou nada atrás do que corresponde ás miñas competencias. Perdón? Sí, a ver, temos que ter en conta que o contrato que está vencido e hai que volver a sacalo á licitación. De todas maneiras, a empresa sí que incide e cando hai algún aviso de desborde, si van e si vacían, pero bueno, hai unha serie de días á semana e teremos que incidir outra vez en que a xente, pois que parece como que nos peñamos todos de acordo que están os contenedores vacíos de cartón 2 días e de repente todos vamos o día que non se recolle, non? É así, pero bueno, hai que incidir, lóxicamente. Pero bueno, hai boa disposición por parte da empresa a facelo en canto se lle dá unha chamada de atención. Bueno, penso que o da pintura das rúas, con respecto ao grupo municipal do Partido Popular, teremos en conta o da pintura tamén na zona do Monte da Vila e do auditorio e ao centro de saúde. Monte da Xiradella. Creo que nos próximos días teremos unha reunión coa Comunidade de Montes, porque hai que renovar coa Comunidade de Montes San Martiño, porque hai que renovar convenios, pero que conste que o Monte da Xiradella non é propiedade do Concello, nin o desbrozamos nós, é da Comunidade de Montes, e o vimos dicindo, e así o asumen eles tamén, en repetidas ocasións, igual que algún outro elemento patrimonial que pertenecen ás comunidades de montes. Vamos a tratar de chegar a un acordo. Esta semana empezarán 2 peóns forestales que, dentro das súas atribucións, teñen ese tipo de traballos no plan que presentamos. De todas maneiras, decirlle que a Comunidade de Montes ten coa Consellería de Medio Ambiente un convenio que está caducado, no que a Consellería de Medio Ambiente se compromete a desbrozar todos os anos todo o que é a zona que chamamos do Mirador da Xiradella, o Centro de Interpretación da Naturaleza, e parece ser que non cumple. Está caducado? Non, pero ainda en vigor, era evidente que non, porque isto é algo que vimos traendo aos plenos ano tras ano, ano tras ano, ano tras ano, ano tras ano. O sea que tampouco é culpa da Comunidade de Montes. Mellor este ano sí, pero hasta ahora non era culpa da Comunidade de Montes. Sí, sabemos o da Praia de Raíros, xa están empezando, levan días xa, reparando temas de tablas soltas, de accesos, continuarán. Penso que non me queda nada das miñas atribucións. Con respecto ao BNG, decir que o paseo de Porto Meloxo, hoxe, como lle dixen, estuve con técnicos de portos, iba a vir o delegado, pero surdeulle unha urxencia e non pudo vir, quedou de vir o mércores coa técnica, coa arquitecta e comigo, pero está moi claro que o paseo de Porto Meloxo é de portos. Está moi claro que todos os anos metemos unha porrada de cartos aí e eles non están facendo as labores que teñen que facer. As dornas son preciosas, pero evidentemente as dornas amarradas á base dun paseo de madeira fai que esa estrutura se resinta continuamente, porque o mar móvese e as dornas tamén, e van afrouxando as bases
do paseo. Entonces, aí é algo onde o Concello non pode actuar, pero que sí que o ten en conta, por suposto que sí. Arranxos dos tellados dos locais de asociacións de veciños. Recórdolle que isto está na modificación do remanente de tesorería e que acaba de entrar en vigor na entronte ou hoxe, ahora mesmo non lle sei dicir. Entonces, un poquinho de, por favor. O sea, ten un tempo de exposición pública e a partir de aí hai que empezar a desarrollar proxectos e contratacións e licitacións. Moitísimas gracias. Señor Oteda. Boas noites a todos e a todas. Vou empezar polo BNG, señora Galiñanes, así xa enlazo cos outros compañeiros sobre o tema da limpieza da praia de Peralto. Efectivamente, empezamos o viernes, porque foi cando quedou arranxada a máquina, non é ninguna desculpa, pero sí, estaba a máquina averiada, arranxouse a máquina, e todo o lixo e toda a basura que se recolle se pon ali na esquina do varadero. No momento que hai acumulado, pois ven un camión e o recolle e se leva para tratamento. E no tema da limpieza das praias, xa me dixo a Carolina, creo que había feito a pregunta de estamos coa limpieza das praias, porque agora xa temos a máquina, entonces está como facíamos sempre, a persona que leva a máquina a limpiar a playa fai o recorrido en todas as playas do municipio. Empeza por unha, se remata. E máis as 6 personas que están contratadas para a limpieza e retirada dos residuos de plástico, lixo e de todo eso, sí, pero están, xa digo, a dir do viernes, estamos xa co plan de mantenimiento e limpieza do que son as playas. E sobre o tema do desbroce, somos conscientes que, claro, tanto se mira un pouco tanto a Avenida de Portugal, Alexandre Bóvedo ou calquera outra, a maleza da Beira Rúa está. Isto vai no plan de desbroce e mantenimiento por máis provincia, que creo que termina hoxe a noite ou mañán a noite a oferta de presentacións, e o día 2 se vai a abrir, se está convocado xa para se presentaron algunhas empresas para acceder e levar eso. O mantenimiento e todo eso será por todo o ano. É un tema que está contemplado por todo o ano e non só o que é o término municipal do Grove, senón, non o centro, senón o término municipal do Grove. A principio creo que son 100 kilómetros que hai que facer de limpieza das beiras rúas por todo. Está todo ben detallado, esperemos que o día 2 algunhas empresas se presentaran e empezar xa a traballar. Xa digo, este era con diñeiro de máis provincia, hasta que nos dou liberado non podemos actuar. Pero o plan leva feito desde 1º de ano. E penso que en estas cuestións non teño nada máis. Intentarei contestar as que quedan pendientes. Tomamos nota do cambio de direccións e das señais que hai que arranxar. O camión de emerxencias non pasou a ITV porque tiña un problema no freo e están arranxando eso. Creo que en esta semana debería quedar listo e pasar esa ITV, polo tanto, confiamos en que non vai estar todo ben, vai estar solamente os días sin poder usarse. Respecto ao estado do Concello, enlazo con Esquerda Unida, coa señora Otero do Partido Popular, sí, certo, compartimos, non está como nos queremos, estamos tardando en facer as contratacións de empresas de servizos, de operarios, de traballadores. Ese plan especial non era solamente 3 operarios, era para limpeza de calles, eran 6 para praias, 2 xardineros, 4 operarios de obras e mantenimento e 3 chófers. E ese proceso rematou incluso a semana pasada coa incorporación. Mañá mesmo se incorporan 2 operarios de obras e se incorporan tamén outros peóns forestais para, como dicía a compañera, limpar toda esa cuestión. Así que é certo que vai con máis retraso. Todo isto depende do plan máis provincias, se resolveu pois na primeira semana de xuño e iso conleva tamén un retraso para todo o procedimento. Estamos co tema do ascensor, é verdad que aí penso que hai que reforzar a seguridade e ahora mesmo tamén estamos reclamando a empresa que faga as obras pertinentes para arranxar todo o que está mal e que a ver se somos capaces de resolvelo. Efectivos de policía, pois estamos moi escasos. Este mes de xuño se foi outro policía para Pontevedra, ahora mesmo activos temos 6 nas rúas máis un que está na oficina, cando deberíamos de ter 14
Mañán, 1 de xullo, empezarán 4 auxiliares de policía, pero xa adianto e avanzo que totalmente escasos para atender unha vila como Grove, sobre todo nos meses de xullo e de agosto. A ver de que xeito podemos cadrar para que polo menos algunha noite de venres e sábado o podamos dispoñer, pero sí é certo que hai que reconocer que a situación en xeral de persoal, operarios e sobre todo policías, pois estamos nunha situación moi deficitaria. Coa SGAE estamos negociando, aínda non nos pasaron o importe total deses anos 19 hasta o 25, e, bueno, estamos negociando, creo que ao final sí que van a aceptar unha proposta dunha rebaixa do 25% da cota, e iso é o que ahora mesmo estamos negociando, porque temos discrepancias co listado de actuacións que eles nos trasladaban. Tamén estamos negociando o importe dos intereses e das costas que o Supremo, bueno, nos obrigou. Bueno, o Reglamento de Participación Ciudadana, pois sí, habrá que traelo. É verdad que na parte administrativa ahora mesmo só temos unha administrativa que está desenvolvéndose como técnica e que o secretario está acumulado e ven, pois, cando pode, e ven esforzo que fai, e iso nos leva a un retraso de moita tramitación, e agora estamos priorizando principalmente todo o que ten que ver con contratación. San Vicente do Mar, San Vicente Xeral, pois miren, esta mesma mañana tivemos reunión varios concelleiros e o encargado do almacén, acordamos destinar 2 persoas á parroquia de San Vicente e San Vicente do Mar, todo Brán e ademais maquinaria de limpeza, porque si compartimos que eso está en moi mal estado. Realmente o que se está facendo non é o que se está solicitando non é un novo tanatorio, o que se está pedindo é unha sala velatoria. E eu non foi que dixen que non quería máis tanatorios no Grove, é que urbanísticamente se denegou unha licencia baseada nos criterios que, bueno, a xuíza dixo que non correspondían e que había que otorgarlle licencia. Fala vostede de 3 meses, pero a sentencia xa fai de 3 anos. 3 anos que había que otorgarlle licencia e non presentaron nada, presentaron ahora fai 3 meses. Bueno, pois se tramitará, porque estamos aínda no prazo para tramitar esa licencia. Respecto á reclamación que fan, bueno, pois a xusticia dirá se temos que pagar ou non temos que indemnizar ou non. Tomamos nota con todo o tema de lavadoiros, fontes dos diferentes puntos no Grove, porque é certo que, aínda que moitas non son titularidade nosa e son de Comunidade de Montes, é certo que a imaxe conxunta do Grove nos corresponde a todos e principalmente a este goberno, e temos que actuar en elo. Bueno, coa incorporación de persoal que estamos a facer esta semana, traballaremos tamén para as baldosas. Os accesos ás praias pois está complicado, complexo, porque tiñamos un principio de acordo, por exemplo, nas pipas área de Reboredo, pero non foi adiante por non chegar a acordo cos veciños, e iso nos vai a dificultar pois un ano máis a xestión das praias, sobre todo das praias nortes, as que dan a ría. A limpeza de fincas, temos o problema de que, chegado un punto do expediente, ten que facer un informe a policía, e como lles acabo de contestar nos puntos anteriores, temos escaseza de policías, non temos asignado un policía de medio ambiente, e, polo tanto, moitos dos expedientes de limpeza de fincas levan retrasos de meses e anos, porque non somos capaces de cumplir o procedimento, porque non temos policías para leválo adiante. Estamos coa contratación de baños públicos para abrirlos xa todos, e o tema do paso de peóns na Casa do Cura, pois como xa dixemos outras veces, revisaremos. Penso que contestamos a todos os rogos e preguntas de tal xeito que rematamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.